Vale, nesta presentación nos vamos a introducir un pouco no funcionamento de Zotero para a xestión bibliográfica, un programa moi cómodo, e despois un pouco como integrar e xenerar dende Zotero un arquivo para a bibliografía en Overleaf ou en LaTeX. Ao mesmo tempo tamén veremos algo sobre eh, dereitos de autor e os que se chaman Creative Commons, as licencias Creative Commons. Empezamos co de xestión bibliográfica. Vale, o primeiro que tedes que facer é ir á página de zotero.org. Tedes aquí a dirección co vínculo na presentación e abrirvos unha conta. Para abrirvos unha conta tedes que meterlle aquí o vosso nome de usuario, lle pusen este, despois unha contrasena, unha contrasinal, e logo vos saldrá isto para comprobar que non sodes un robot, e os chegará unha vez que vos registredes un correo á vosa dirección web. Estaría ben que o fixerades coa vosa conta Google para que este todo aberto dentro dos ordenadores do instituto. E unha vez creada esa conta, podedes acceder a Zotero e os crearíades unha conta para que podedes facer a xestión bibliográfica. Unha vez feito eso, o que tedes que facer é, hai varias opciones. Podedes baixarvos Zotero ao vosso ordenador, é moi cómodo e ten moitas máis opcións que a versión web, aínda que os vamos a usar aquí nesta presentación a versión web. Lle dades a este download en zotero.org e vos baixades a versión para Zotero instalades e que seguir os pasos que normalmente os que se teñen que seguir para instalar calquera cousa. Vale, tamén podedes ter un conector dentro de Google, que saldrá ao final con un signo unha vez que o instaledes, que é moi cómodo cando encontredes un símbolo. Si tedes Zotero xa dentro do ordenador, cando encontredes, perdón, un libro ou un artigo, si tedes dentro de el Zotero, tedes dentro do ordenador, dando e descubrides algo que vos interesa, dando e instalachedes este app dentro, este complemento dentro de Zotero, dentro de Google, perdón, lle dades aquí e automáticamente o libro que teñades na páxina que teñades na actualidade vola va a copiar e vos integra directamente en Zotero. É moi cómodo, pero no Zotero web non vamos a utilizalo, pero estaría ben que se baixades no vosso ordenador, no ordenador que utilicedes para escribir o informe, telo aí sempre presente, porque estades buscando cousas, un día encontrades algo e o metedes dentro do Zotero e logo podedes ordenar aí unha carpeta que vos poda servir. Vale. Unha vez que teñades Zotero instalado, lle dades a Web Library, a vosa bibliografía, a vosa bibliografía web. Unha vez que teñades aberto co vosa conta de usuario, a miña era MT Cubeiro, vos tendría que salir algo así. Hai unha opción de poñelo en castelán, pero aquí me saliu en inglés, o teño en inglés e, bueno, só deixei así. Si seguides, o que ides facer unha vez que tedes instalado Zotero é buscar bibliografía en distintas páxinas web. Por exemplo, en el Google Académico, Google Scholar, imaginade que estades buscando, sabedes que este autor é o nome dun autor da miña temática, Pesco Solido, especialista en estigma social asociado a enfermedades mentales, e fixen esta búsqueda en Google Scholar, que é un xestor de moitas bibliografías. E entón, o tedes aquí, buscades na página de Google Scholar a referencia académica e en esta pestañita de aquí onde pone cita, que é para se vos abrirá un cuadradiño con esta forma. Pinchades en EndNote, que é un equivalente a Zotero Entende, tamén vale este bibliotext, e obteredes os datos para citar. E esos datos os irán a un arquivo que se baixará na carpeta de downloads, de baixadas, ou onde a teñades asignada según o voso navegador. Unha vez que o teñades baixado, entrades outra vez en Zotero web, e vedes esta pestañita que pone aquí, que é para importar cousas. Lle dades a esta pestañita e se vos abrirá unha ventana como esta de aquí, buscades na carpeta en descargas, de onde a teño eu, a referencia que acabades de baixar na página anterior, e lle dades a Enter e abrides, lle dades a abrir, e entón vos aparecerá ese artigo que encontrachedes en Google Scholar xa incorporado aos vosos arquivos dentro de Zotero.
e aí teredes todos os datos do tipo de artigo, que neste caso é un artigo de unha revista, o título, os autores distintos, a revista, o volumen, o volumen dese ano, as páxinas e o ano de publicación. Con isto, con un par de clics, unha vez que se acostumbra a facelo, tedes unha forma moi rápida de incorporar bibliografía que logo podedes incorporar a súa vez ao vosso informe. Se pode facer en casi todas as grandes búsquedas buscadores. Aquí eu vos puse un exemplo de unha web con moitísimos datos de información sobre medicina e entón estive buscando alfabetización en saúde mental en Portugal e encontrei este arquivo que se titula Papa Ben de unha autora que se chama Goes. E se lle dou aquí exportar referencia, automáticamente me permite baixar e teño que repetir outra vez o de importar dentro de Zotero que fixemos aí o segundo. Aquí tedes outro exemplo con unha página con unha base de datos que se chama Scopus, que é amplísima. Aquí neste caso busquei alfabetización en saúde mental e estigma e dándolle aquí, elexindo de novo a versión de referencia que queremos que nos baixe, a de EndNote o da LaTeX, e me la baixa a descargas e logo a podo incorporar dentro de Zotero. Aquí tedes outro exemplo con libros. Este é un clásico dentro dos manuais de diagnóstico psiquiátrico. Eu busquei en Google e crear cita me xenera esta página, este cuadradiño de aquí, dándolle a EndNote ou a BibTeX, me baixa un arquivo que Zotero va a recoñecer e me lo incorpora a la bibliografía. Vale, entón, con esos 4 artigos, vedes, aquí xa os teño os 4 metidos dentro da miña bibliografía en esta carpetita de aquí, que se chama My Library en este caso, pero podes crear tantas como que irades e as podes ter moi ben ordenadas. O que aquí son estes 4 artigos que son os que vou usar como exemplos. De cada un deles teño o seu ano de publicación, todos os datos necesarios que teño para logo poder facer incluílos na miña bibliografía. Entón, o que se trata é de telo Zotero o ben no ordenador ou ben na versión web e de ir acumulando datos bibliográficos. É super útil. Ademais, permite Zotero, isto é o seguinte paso, incorporar os arquivos. Vedes, aquí teño os 4 arquivos que encontrei que me interesaban, os que fun acumulando na xestión unha búsqueda de bibliografía relacionada con o noso tema de TEA e alfabetización. Entón, teño estes 4. Se lle dou a esta pestañita dentro de Zotero Web, que é a de exportación, me deixa elegir que tipo de formato necesito e teño que facer que me xenere un arquivo coa extensión BIB. Entón, elixo isto e ao darlle isto me lo guarda outra vez na carpeta de onde baixan os meus arquivos no meu ordenador e o arquivo leva este nome, foi o que xenerou por defecto e o vou a seguir utilizando, pero logo lle podo cambiar o nome, chamarlle bibliografía de informe, TEA, o que me dé a gana. É mellor non poñer estos guiones confunden a veces en LaTeX, é mellor poñer un nome en mayúsculas ou algo que veamos claramente. Isto temos na carpeta de baixadas de arquivos. Pero unha vez que o teño baixado, o que necesito é metelo dentro de LaTeX. E isto é moi importante para que LaTeX o recoñeza despois. Subo o arquivo, podo arrastralo, teño aberto Overleaf con meu LaTeX, xa tedes todos a vosa, teño aberto o documento, neste caso se chama Pruba 2, o documento que estou utilizando de LaTeX, e entón subo o arquivo e ten que estar na mesma liña, non pode estar en carpetas, del main, que é onde está a maior parte dos vosos códigos, do código que xenera logo todo o arquivo. Entón, o metedes aquí, recordade o nome, e estou dentro deste arquivo, me ten os 5 referencias bibliográficas que eu incluín xa organizadas. E este número de aquí é importante. O primeiro libro, que era el DSM, o código de entrada bibliográfica co que vai a recoñecer LaTeX para alguna cosa que agora vamos a aprender é APA 2023 e o seguinte é Nogueira 2025 e así os 4. Recordade, vale? Sempre podes volver para atrás para volver a mirar isto. Vale? Este é o código que tedes que meter dentro do main, o documento básico co que traballamos en LaTeX.
con este código que tedes aquí posto, o que teredes, vedes aquí, os paquetes que necesita para funcionar. Isto é para que teña formato APA a vosa bibliografía, que é o que vamos a utilizar. E este, vedes, é exactamente a dirección donde eu gravei, que está na raíz do sistema, e o nome do meu arquivo exportado dende Zotero é export/data.bib. Entón, lle meto eso, e entón ahora empezo a escribir. Dentro do documento, empezo a escribir. O interesante de traballar así é que, imaginade que ires escribindo xa o vosso informe, non? E queredes citar un libro no medio dun texto, por exemplo, e que se vea ese libro sin referencia, sin paréntesis, entón tens que meter este código /cite e entre corchetes este APA 2023. Entón, cando se nere o informe, vos aparecerá esta referencia que está aquí en violeta. Se o queredes meter con paréntesis, que está en verde, vos aparecerá desta maneira, aquí outra vez en este violeta, este rosa tamén aparecerá, e este tamén con paréntesis, vale? O último que habría que facer é incluir ao final do vosso documento o código este de print bibliography. E entón, as 4 referencias que tiñamos no listado e que fomos metendo dentro do propio informe aparecen listadas baixo a sección de referencias tal e como nos as temos definidas en Zotero. Entón, é un pouco engorroso ao principio aprender a utilizalo, pero unha vez que se aprende bastante rápido e permite solucionar un problema que moitas veces a nivel académico dá moitísimas dificultades. Vale. Outra parte do que será este vídeo temos que aprender a utilizar os dereitos de autor. Imaginade que estades buscando imágenes para o vosso traballo, estades buscando un artigo, ¿no? Entón, imágenes sobre autismo e alfabetización, pois aí en Google, por exemplo, e me apareceron un montón de referencias dentro de imágenes, que era o que estaba buscando. Non sei se coñecedes que dentro das opcións de búsqueda lle podedes decir que definir os dereitos de autor que teñan. Poden ser de licencias Creative Commons, que é que nos interesa, ou que teñan copyright. Entón, o que tedes que facer é seleccionalo aquí e podedes seguir adiante. Entón, imaginade que lexichedes esta, por exemplo, que vos interesaba, que un dos símbolos desta condición, e cando pinchades en ela, vos va a aparecer, esta é en concreto da Wikipedia, vos va a aparecer a imaxen e aquí os aparecen os dereitos de autor que vamos a ir aprendendo. É unha boa práctica sempre saber claramente de onde utilizamos as imaxes para calquer traballo académico e dentro dos informes STEM teñen que aparecer necesariamente. Vale, entón, vamos a aprender un pouco os códigos básicos. Cal é a diferencia? Coñecedes a diferencia entre estes tres símbolos? O símbolo dunha C, o símbolo dunha C invertida ou unha doble C. Se buscades o que significa este primeiro símbolo, con calma, descubriredes que o primeiro, unha C, e o encontrades en algún documento, quere dicir que ten copyright. É dicir, que para poder utilizala hai que pagar polo seu uso. E é moi importante recoñecelo e non meter a pata porque te poden denunciar. Sobre todo, e a nivel académico poden poñerte un suspenso ou suprimir o teu traballo. Esta significa que é a que ten máis grado de restricción, non se ten permiso para facer nada e non se, por exemplo, un exemplo sería un libro con un uso comercial. Todas as marcas registradas terían de alguna maneira, son equivalentes ao símbolo de copyright. En cambio, se aparece este símbolo negado, sería que estamos en un caso de dominio público, é dicir, que non ten copyright. Cando ten copyright quere decir que non se pode usar, cando é dominio público que non ten ningún tipo de restricción. Cando ten o dominio público serían todos estos equivalentes tamén, con un cero aquí ou con este de aquí. Vale, que significa esta outra? É como a anterior, pero é unha C apuntando hacia a esquerda. Aquí está equivocada, esta debería ser unha C en outra dirección. Non debería estar aí. Significa copyleft. E que implica eso? É que, de alguna maneira, se permite o uso libre
non se debe, sí, pero se debe manter, non se pode modificar e se pode modificar en algúns casos. E o mellor exemplo sería o software libre, un software libre de xestión de moitas cousas de estadística. Entón, el copyleft es unha copia que comprende a un grupo de dereitos de autor caracterizado por eliminar restricciones del copyright, pero con unha condición de que el trabajo derivado ten que incluir os datos do autor. Vale? Entón, fixadevos, tiñamos unha C mirando hacia a dereita, copyright, a negación da C, que era que de dominio público, de uso totalmente libre, una C mirando a izquierda, que era copyright, que é unha apertura del copyright, pero sin dominio público. E estas son as que nos interesan, os Creative Commons. Se crearon hai uns anos, son de uso moi común. E o que permiten é definir con precisión, dependendo dos símbolos que aparezcan, os permisos que se conceden, se se pode utilizar ou non. Son de uso común no mundo académico. Casi todos os artigos académicos nas revistas indican se os podes copiar, se non os podes copiar e con que restricciones. Vamos a ver que é o que significa cada un dos símbolos. Vale? Entón, copyright, copyleft, Creative Commons e este tachado sería de dominio público, que é unha completa liberdade para utilizalo. Hai que fixarse se o ten. Vale, os Creative Commons teñen unha serie de símbolos que vamos a aprender. Ao final veremos como son. Son licencias gratuitas, non hai que pagar para poder utilizar esas licencias. Son legais, non son exclusivas, son irrevocables, recoñecidas e moi sinxelas. Vamos a ver cales son os símbolos. Primeiro, o símbolo que temos que ver é este símbolo que pode ser o de un monigote varón, que é o máis común, un monigote dunha muller con falda, aunque non é moi, digamos, inteligente, e uno que sería como unha mezcla dos dous. Que significa? Se vedes este símbolo, Creative Commons, e este símbolo do monigote, cos opcións que vimos antes, e pone by, significa que se pode utilizar a obra, pero hai que recoñecer de quen é cando se cita. Entón, permite a outras persoas, empresas ou quen sea utilizar a obra coa condición de que se mencione no autor da mesma. É unha das máis comuns no mundo académico. Sería esta, ou podía ir con estos dos monigotes, ou algunhas variaciones, pero es el by. El by es que hai reconocimiento. Entón, que significa esta outra? Esta es como unha C invertida, pero que ten unha flecha, e el acrónimo en inglés es SA. Que significa? Que exige que as obras derivadas, es decir, o que se faga coa obra que estamos utilizando, deben estar baixo a mesma licencia que a obra original. Por exemplo, fixadevos, en esta es unha combinación das dos anteriores. Se reconoce, pero hai que compartir igual. Vale, hai que distribuir, modificar e se pode facer un uso comercial, siempre que se dé crédito ao autor e se mantenga el mismo tipo de licencia. Entón, o que permiten os Creative Commons é que Creative Commons, la CC, e que poden combinar varias cousas, dando lugar a unha versatilidade que el copyright por sí mesmo non dá nin o dominio público, por exemplo. Outro exemplo de utilización de... Esta é unha un pouco máis complexa, ahora veremos. Vale, estos símbolos que significan? No commercial. Sería o símbolo do euro e o símbolo do dólar. O que significa es que non se pode facer un uso comercial. Que quere dicir iso? Que podes utilizar a obra, citando o autor normalmente, podes incluso facer cousas con ela, partir e crear unha cousa nova con unha parte da anterior, pero sempre se prohíbe a utilización sempre con fines non comerciales directos ou indirectos, é dicir, que non se pode obter beneficio económico. Se hai beneficio económico, pode haber sancións. Vale, aquí tes unha combinación, aquí sería reconocimiento no comercial e compartir exactamente igual. E aquí, e esta es la última que vamos a mirar, el símbolo igual, ¿qué significa este último símbolo? Que non se pode utilizar, se pode utilizar a obra, pero non se permite modificar de ningún xeito. Sería o contrario que esa C con unha flechita. Entón, aquí, por exemplo, temos unha combinación en la que esta licencia, se un artigo ou un libro ten este dibuxiño na portada, na parte de atrás, no interior,
son que hai que reconocer, non se pode facer uso comercial e non se pode utilizar ou partir para o modificar para facer algo. É dicir, por exemplo, imaginade que un trozo dunha película non o poderías utilizar se ten este símbolo de ND. Entón, o que permiten as licencias Creative Commons, que son unha ampliación, unha definición del dominio unha ampliación de lo que es el dominio público, con moitos máis flexibilidade, e unha ampliación unha modificación de lo que sería el copyright. Ten algo de copyright, pero ao mesmo tempo permite, según os símbolos que cada obra teña, crear unha serie de opcións que de outro xeito non existirían. Vale, entón, imaginade que estades buscando bibliografía para o vosso traballo e dentro de unha revista que ten que ver con algo da temática que traballamos nós en socioloxía, neste artigo en concreto, ves aquí, aparece que hai que recoñecer, é dicir, que tens que citar que estás utilizando ou que te has inspirado ou que has utilizado ese artigo. O mesmo nesta revista de neurobioloxía, vedes aquí, está un pouco máis restrictiva, é unha licencia Creative Commons, tienes que recoñecer o autor, non se pode facer uso comercial e o terceiro símbolo que ten es el SA, ¿vale? E así, na maior parte das páxinas web, ou ben pon os símbolos de Creative Commons, ou nesta páxina de Imaginarios, é un artigo meu, ten a licencia completa sempre cando a atribúas, vale? Entón, o que permite Creative Commons é unha flexibilidade, dá o que se pode chamar un semáforo de licencias, desde as máis abertas ás máis restrictivas. A máis restrictiva sería o copyright, que sería a C, soa, que veíamos ao principio. A menos restrictiva sería o dominio público, que sería o tachar a C, e logo polo medio están todas estas. E aínda hai, ou se foron creando algunhas máis. Estas son as máis básicas. Entón, aquí tedes un exemplo, un esquema cunha explicación de todos as licencias Creative Commons. E neste vídeo de aquí, que podeis pinchar na presentación, tedes explicado con un pouco de humor, máis ou menos, todos os casos que permiten os Creative Commons. E nada, espero que vos sea útil e deste xeito podedes aprender tanto o uso de Zotero como a integración de bibliografía desde Zotero en LaTeX como las licencias Creative Commons. Nada, sorte con todo, ánimo, que estamos en verán casi.